Pois ben, arrancamos xa este Contrastes de hoxe, o octavo programa desta nova tempada, e como dicíamos na introducción, estamos a falar hoxe concretamente da seca en Galicia. Curiosamente, facémolo o día que está a chover. Bueno, están anunciadas choivas gradualmente máis importantes, veremos se medran ou non nos vindeiros días, pero non é de abondo para resolver o problema que temos actualmente ca declaración de alerta por seca en diversas comarcas e concas fluviais. De iso imos falar nos próximos minutos e da xestión da auga, dos nosos recursos e por que chegamos a esta situación. E hoxe temos con nós a 5 invitados que procedo xa a presentarlles. Empezo coa tenente de alcalde do Concello de Pontevedra, Carme da Silva. Que tal, Carme? Hola. Benvida, veterana, xa estivo en un anterior programa falando de outras cuestións. Outro representante municipal, concretamente de unha zona de moitísima audiencia para este canal, para esta canle Rías Baixas. Que tal, alcalde de Porto do Son, como está? Moi ben. Moitas grazas. Luís Oujo, concretamente, eles ali tamén teñen problemas importantes ca auga, como coñeceremos nos vindeiros minutos. Ramón Guinarte, que tal, Ramón? Boas noites. Boas noites. Benvido. Bueno, boas noites, estamos a gravar, matizo, porque hoxe é importante, estamos a gravar o programa a media tarde, porque empezaba a chover. Cando estén vendo, encantaríame que chovera a cantos, que sería moi importante. Ramón Guinarte, xerente da Mancomunidade Municipal do Salnés. Que tal, Ramón? Como están as cosas por ali? Tamén complicadas, non? Bueno, o nivel un pouco baixo, pero nos vamos aguantando. Ben, falaremos. Aquí está o representante da institución tutorial das augas na nosa comunidade, que é precisamente Roberto Arias, que é subdirector xeral de xestión do dominio público hidráulico de augas de Galicia. Sen título non será. Benvido, moitas grazas, Ramón. E sobre todo a vostede de seguido abriremos xa o debate, os turnos de intervencións ca última hora sobre a situación. E remato coa presentación dos nosos invitados, outro representante municipal, outro alcalde, de outra zona tamén que sabe ben, lamentablemente, destas circunstancias. Estamos co alcalde de Cuntis. Que tal, Manuel Calvo? Como está? Benvido. Manuel Campos, perdón, benvido e boa tarde por estar. Grazas por estar connosco. Cos 5 imos falar precisamente desta situación de alerta pola seca. O primeiro, antes que nada, representante da Augas de Galicia. Cal é a situación? Insisto, estamos a gravar. Estamos metidos aquí no escenario principal do Pazo da Cultura de Pontevedra. Desexamos que choiva e moito nas próximas horas, pero as previsións non indican eso. Agora mesmo, co que ha caído, que moi pouco, a situación sigue a ser a mesma que onte e anteonte, supoño, non? Sí, bueno, todos yo creo que estamos deseando que llueva. Técnicamente la situación dentro de Galicia Costa, hay 19 sistemas de explotación, de los cuales 5 están en alerta y el resto están en prealerta. Están los dos de La Coruña y Mendomandeo, en el Sayas y el Río Castro, y también en Vigo y la zona de Olla, y recientemente también se declaró aquí en el Lérez. Estamos haciendo un seguimiento de acuerdo con el plan de sequía y bueno, controlando, guiando y reuniéndonos sobre todo con los concellos, con los responsables en el abastecimiento humano, para ver qué medidas tenemos que tomar, bueno, principalmente para ahorrar y para poder gestionar esta situación. Algúns dos alcaldes ou representantes municipais que están aquí con nós tiveron xa que realizar ou emitir bandos, precisamente, como é o caso do alcalde de Cuntis, Manuel Campos, con un bando no que recomendaba precisamente usos de auga conforme o sentidiño, por decirlo dun xeito moi galego, non? Sí, bueno, nós tomamos medidas xa moito antes de que isto se puxera na situación grave, non? Emitimos xa un bando, pois no mes de setembro, por terceira vez, non? No mes de julio empezamos a emitir os primeiros bandos, pois, dicindo a xente que había que coidar a auga, non? O nivel do caudal do Umia é moi baixo,
nestes momentos e por encima agravado porque tres concellos estamos captando agua do mesmo punto casi de Umia, como é a estrada o capta 3 km máis arriba de que o captamos Cuntis e que damos servicio a Magaña, e entonces xa digo, no mes de junio, julio, pois empezamos co primeiro bando recomendándolle a xente que dedicar a auga a aquelas labores máis necesarias. Non? Sabemos que a xente aquí en Galicia é moi propensa a regar as hortas coa auga. A auga, en moitos casos, como no noso, pois é bastante económica e a xente é o que fai. Nós empezamos, xa digo, nese mes, mandando un mando que a xente se concienciara de que había que consumir pouca auga e reducir o consumo. Así se foi facendo, indudablemente o mes de agosto é un mes turístico en todos os concellos con máis población e supón, hai un pico de aumento de auga, pero bueno, nós sacrificamos os nosos xardíns, as nosas instalacións, baldeamos o mínimo imprescindible e chegamos ao suprimido de todo nestes momentos para non malgastar a auga, que é un recurso, xa digo, moi escaso, e nós temos que ver en Cuntis, concretamente no Gallo, que pasa polo centro de Cuntis e está pero niveles que se cruzan un metro, é dicir, cruzas andando. Claro. A situación eu creo que é moi grave. É moi descriptiva esa imaxe. Seguimos precisamente o carón coa situación, Ramón Guinarte, no ámbito da Mancomunidade do Salnés. Dependen, por suposto, do Umia, do mismo río, prácticamente beben outros moitos concellos. Leín que estaban a producirse moitísimas altas, precisamente, por exemplo, en Vilagarcía, no servicio de suministro da traída, porque a xente está vendo como secan os seus manantiais, as súas captacións de sempre, verdade? Sí, de feito, nas últimas semanas saleu en prensa o número de altas que se estaban producindo en algúns dos concellos. Bueno, un tema preocupante, sobre todo porque moitos deses pozos nunca secaron e estaban en zonas con niveles de auga considerables, non? Entonces, sí é unha situación preocupante. Por lo que respecta despois ao nivel do río Umia, onde nos captamos, inda que o caudal é un caudal baixo, o noso consumo está por debaixo do caudal, co cal, pois, a toda agora non nos supuxo un problema de abastecemento, si se está atento a evolución do caudal do río, pero, bueno, as cousas van aguantando. Supuxo outros problemas que despois podemos falar deles. Sí, falaremos. Esta é unha ronda inicial, precisamente un pouco para coñecer como están as cousas a golpe deste serán, deste mércores 22 de novembro. Alcalde de Portodosón, vostedes de feito tiveron, varios alcaldes de esa zona, de esa bisbarra, tiveron unha recente reunión co director xeral de Augas de Galicia e plantexaban, entre outras, a necesidade urxente de retomar un proxecto que creo é de captación de auga directamente do Tambre, verdade? Cal é a situación hoxe no seu concello? Nos xa en Portodosón xa tivemos que tomar medidas xa no mes de agosto, porque Portodosón é un concello moi turístico, crece a población, pois triplícase por 3. Entonces, houve puntas aí sobre as 8, 9 da noite, que cando toda a xente ven das playas, e aí en ese momento tuvemos que cerrar as duchas das playas, tuvemos que cerrar o riego dos xardíns, tuvemos que deixar de regar e baldear. Houve momentos que o pasamos difícil porque nos abastecemos dos ríos pequeniños que temos en Portodosón, que un é o Portobello e outro é o río Quintáns, que traspasamos do río Quintáns hacia o Portobello, e despois de aí mandamos tamén agua a outro núcleo urbano, que é Portosín. Portosón ten dos núcleos urbanos, Portosín e Portodosón, e había momentos que estuvamos pasando difícil, non? Porque, bueno, pois, non nos abastecía, o depósito baixaba moitísimo, e se non somos capaces dese depósito recuperarlo pola noite, pola mañá xa é imposible. Entonces, Portodosón tamén é un concello singular, un concello moi longo, ten casi 30 km de costa, que a súa población pois foi crecendo ao largo de 550, ten 10 parroquias. Entonces estamos con dos proxectos, un que sería abastecido dende Ribeira, dende o depósito que ten Ribeira, que Ribeira abastecese do río Ulla, e despois os 4 concellos, que sería Outes, Noia, Lousame e Portodosón, dende o río Tambre. Entón, xa tivemos reunións con Augas de Galicia polo abastecimento da zona sur do concello de Portodosón, con Ribeira, desde o río Ulla, e tamén a reunión que tivemos hai 15 días co director xeral de Augas de Galicia, porque é unha situación que nos preocupa xa en este momento, máis de cara ao futuro, porque, bueno, Portodosón, pois, o que dicía antes, a población crece moitísimo no verán e non seríamos capaces de abastecer os corríos que temos nós, nin cos manantiales. E pechamos esta primeira rolda, digamos, de toma de contacto, de situación ca tenente de alcalde do Concello de Pontevedra, Carmen da Silva. A pregunta é precisamente,
a raíz das reunións mantidas con Augas de Galicia e das medidas adoptadas, entre elas precisamente recortar o suministro a Ence e tamén limitar o emprego da auga en baldeo ou outras accións, recuperouse algo o río ou seguimos en unha situación propia deste estado de alerta no que nos atopamos? Non, o río non está recuperando, de feito, pois hoxe o nivel é máis baixo que onte, máis baixo que o día anterior, e a verdade é que, bueno, estas medidas que se adoptaron por parte do Concello de Pontevedra, que, bueno, pues que é aquela reunión que se produciu con Augas de Galicia, teñen un carácter máis simbólico e máis de efecto didáctico, de intentar concienciar a xente da necesidade de non estragar un recurso como a agua, pero agora que hai seca, porque é imprescindible para poder ter o abastecemento, pero sempre en calquer outra situación tamén. Pero realmente que a porcentaxe de consumo que significa é moi pequeniña con respecto do consumo total neste momento, está subindo o consumo dos outros concellos da ría que non son Pontevedra, porque Pontevedra se abastece da captación do Lérez e os outros concellos que se abastecen desa captación teñen tamén outras fontes de abastecemento. Esas fontes de abastecemento están con moi pouquiños recursos, entón incrementase o consumo de Lérez. E a verdade é que a baixa do consumo de Ence non só é que non se percibe en absoluto. O que si se percibiu foi un momento en que, sin decir que baixara o consumo, de un día para outro subiu de forma sorprendente o caudal do río, pero unha auténtica barbaridade, sen que chovese absolutamente nada, o que nos leva a pensar que o consumo de Ence é moi superior ao que ten declarado. Declaran da orde de 40.000 metros cúbicos, non? En función do documento que se busque 14 millóns de metros cúbicos ou 18 millóns de metros cúbicos anuais, pensar que iso é o doble do que consumen todos os concellos da ría, que andan en torno aos 8 millóns de metros cúbicos en total, pero as estimacións que se poden facer do que pasou ese día que subiu tanto o río e que só hai esas captacións importantes, non hai máis, Pontevedra e Ence, que subiu o nivel do río, que nos leva a pensar que o seu consumo é moi superior, andará nos 50 millóns de metros cúbicos anuais mínimo, e non é porque o consuman, é porque o estragan polo camiño. Porque ten unha pérdida enorme, a captación ten unhas pérdidas enormes de agua entre a captación no Lérez e a propia instalación, e haberá que aforar, poñerle un aforador ou algo, porque perde agua constantemente. Augas de Galicia dictou unha, non sei se a palabra exacta é dictar, bueno, emitiu unha orde a Ence para que reducira a captación de agua que realiza en Bora, do río Lérez, concretamente. Exacto, estamos tramitando unha orden e estamos en contacto directo con ellos, colaborando para poder hacer una reducción efectiva realmente. A partir de ese momento, bueno, tuvimos contacto directo con ellos y nos están pasando todos los días los consumos diarios, incluso los consumos horarios. Y estamos, bueno, hablando con ellos ya, planteándonos hasta qué punto pueden bajar, reducir el consumo de agua, porque, bueno, podemos llegar, digo Ence, o a otras empresas o otros consumidores que tenemos que ir arreglándolo paulatinamente, porque si no va a llegar un momento en que habrá que cerrar. Estamos en contacto con ellos y aparte, bueno, tramitando un expediente donde realmente, bueno, pues ellos están dentro de la concesión y, bueno, sobradamente tienen una concesión, pero ese no es el caso, no es el caso que tengan una concesión y que estén dentro de la concesión, que no puede ser de otra manera, sino que tienen que hacer un esfuerzo y sí que les estamos pidiendo documentación y efectivamente de producción y de consumos reales hasta dónde pueden llegar. Sí que hemos notado, pues respecto al mes anterior, por ejemplo, de octubre y noviembre, bueno, pues una tendencia a la baja del 5 o 6%. Estamos forzando para que eso sea mayor en la medida de sus posibilidades, o ellos tendrán que
saber lo que hai que hacer. Subdirector xeral, logo amplío para os restantes representantes, porque supoño hai industrias, claro, seguramente non pasteiras como Ence, pero na mancomunidade do Salnés, en Cuntis ou en Porto do Son, na súa bisbarra, hai empresas e teñen tamén unha demanda de auga. Teño entendido que isto hai un escalafón, verdade? E o uso industrial en ese escalafón ocupa o quinto lugar, é correcto? Sí. O sea, que se hai que pechar o grifo, o primeiro a quen se pecha o grifo é a unha industria. Por supuesto, por supuesto. En caso, primero es el abastecimiento humano. Cando se chega a que situación? Esa é a pregunta. Claro, bueno, por eso tenemos que estar en contacto y no es cuestión de decir a partir de mañana tal. Entonces, tenemos que estar en contacto con los concellos que también tienen una parte industrial dentro de su propio abastecimiento, que también les decimos que lo localicen y lo prioricen. Priorizar es allí donde realmente tenemos que cerrar. ¿Cuándo se tiene que cerrar? Bueno, cuando desde el punto de vista ambiental y de abastecimiento humano se vea pues colapsado, que digamos antes de primero está el abastecimiento humano, después también el tema medioambiental, los caudales ecológicos y en este caso la industria pues es el tercer. Porque xa temos servida de feito unha polémica entre o seu xefe e o alcalde de Vigo a propósito precisamente deses recortes. Algunas declaracións hubo sobre ese particular. En Cuntis, na zona do Umia, precisamente, alcalde Manuel Campos, hai ese problema, plantexouse ese problema xa con algunhas das industrias asentadas no seu concello ou na súa bisbarra? En principio, que as industrias que temos non temos ningún problema, non? Alguna delas incluso ten captacións propias de auga. Pero bueno, hoy o que falábamos antes, hoy concienciando a xente de que vaya baixando o consumo, tamén as industrias fan que realmente se vaya reducindo ese consumo, non? E despois ter un control estricto sobre aquelas, as zonas onde se realizan consumos. Nos, incluso en algunha zona de noite, pois temos collido e cortar esa zona porque detectábamos que había un consumo excesivo a certas horas e a cerrábamos pois de noite. Xa digo, é unha cuestión de ir tendo datos e ir controlando aqueles puntos onde sabes que pode haber problemas. Despois, outro tema tamén é que tamén estamos sofrendo moitas altas de novos usuarios porque as traídas particulares e os pozos están secando, aparte de que estamos suministrándonos agua pois con camións cisternas a distintas aldeas e a distintos puntos que non o piden porque as fontes se secaron. Hai fontes públicas que están secas, concretamente a fonte que temos no medio de Cuntis, que é unha fonte que sempre tuvo auga, ten moi pouquiña auga nestes momentos. Entonces eu creo que ir tomando medidas pouco a pouco para que isto non se produza. Bueno, eu quedo asombrado aquí cando se declararon outras zonas de alerta, aquí o señor subdirector xeral nos poderá decir porque no Umia non. É dicir, o caudal do Umia, eu non sei se vos o coñecen, pero é moi baixo nestes momentos e eu creo que, como non toman medidas, a cousa vai ser moi seria, porque o embalse da Baixe tamén tenderá a baixar, non? O está tendendo a baixar porque o caudal que lle está entrando é moi baixo, xa digo. Eu creo que as medidas hai nas que tomar con moita antelación, non esperar o momento que estamos para tomar medidas. O debate está aberto, se quere respostar por alusións, Carme da Silva quere tamén falar, supoño, o alcalde de Porto do Son. Respecto a eso, por supuesto, las medidas se pueden tomar en cualquier momento y nosotros hay que destacar que hemos declarado la prealerta en enero, que también parecía un poco sorprendente declarar la alerta de sequía en enero, pero sí que daban unos indicadores. Nosotros hay un plan de sequía donde, aprobado desde el 2013, donde hay unos indicadores para ser lo más objetivo posible en función de la meteorología, en función de los aforos de los ríos, de los caudales circulantes, en función del porcentaje de los encoros y de las aguas subterráneas. Entonces, también a raíz de eso van saliendo unos indicadores, rojo, verde, amarillo. Entonces, vamos viendo dónde declarar ir avanzando la prealerta y la alerta. Y por eso, pero eso no quiere decir que no se puedan tomar medidas y por supuesto, desde la primera prealerta fue en el sistema de Vigo en septiembre del año pasado. Ya esa fue la primera, y en el río Castro, porque daban unos indicadores realmente, nos salía todo rojo, y siempre, a ver si se recupera, a ver qué pasa. Tal. También, aparte de esto, para poder declarar
pasar de la prealerta a la alerta, todos estos indicadores, y también los datos que recuperamos de los concellos, bueno, pues la información que vamos obteniendo, que cuando declaramos la alerta, ahí sí que nos sentamos, y yo diría que es algo más que testimonial, lo de sentarnos, oír directamente a los concellos, darles una documentación, un checklist para ir cubriendo, para poder cubrir y tener los datos de todos estos concellos, de toda esta área declarada en alerta. ¿Para qué? Primero, yo creo que es un ejercicio bueno de los propios concellos, reflejarlo todo por escrito, y después el poder comparar y ponernos a pensar qué es lo que podemos dar, en decir, bueno, pues mira, aquí este tema industrial, a ver si podemos actuar por aquí, y tener todo esto para actuar de manera conjunta. Próximamente vamos a tener otra reunión con el sistema del LEREZ, cuando tengamos todos estos datos, que hemos recibido los datos de Pontevedra, y todavía nos falta algún concello, y cuando tengamos esto hacer otra reunión, pero son reuniones totalmente abiertas. Dito de outro xeito, sigue o debate aberto, por suposto, pero digamos, a declaración de unha prealerta, unha alerta está regrada por ese plan da seca, digamos, que existe, aprobado desde 2013 de ámbito autonómico, pero supoño que o matiz está na interpretación do grado de gravedade, digamos, non? Alcalde, vostede vai por aí, me dá a impresión, non? Sobre todo, que claro, consecuencias vai a ter este déficit hídrico? Claro. Porque vamos a ter unhas consecuencias moi graves no próximo verán. Eu creo que ten que chover moito para que recuperemos o que realmente hemos perdido. Bueno, aquí o señor subdirector xeral nos pode decir, pero o déficit que estamos chegando, eu creo que estamos chegando a donde había moitos anos. Hai xente moi maior que dice que hai moitos anos que non recorda isto, que aquela fonte secou, que aquela tal. Entonces eu digo, como vamos a recuperar o déficit hídrico? Non vai ser fácil, é dicir, aunque chova, ten que chover moito para que nos recuperemos. Por iso que as medidas... Falase de 600 litros por metro cadrado, como caigan todos de golpe, entonces non quedamos aquí ninguén. Creo que non vai a caer. Non, Carmen. Bueno, un par de cousas. Sí. É certo que son medidas que se adoptan de acordo con Aguas de Galicia e que o Concello adoptou toda unha serie de medidas de aforro de agua entre esta situación de declaración non de prealerta, sino de alerta. Decía que son testimoniais porque con respecto ao consumo da captación que hai para os concellos da ría, pois representa unha porcentaxe moi pequeniña, non 2% do consumo total de agua. A min, bueno, hai que facelo, faise, estamos traballando de acordo con Aguas de Galicia en todas estas medidas, pero a nos o que si nos gustaría no Concello de Pontevedra, e creo que a todos os demais concellos que se abastecen desa captación do LEREZ, é coñecer o consumo real de Ence. É que é un misterio, parece dificilísimo, o sea, o que capta a captación para usos domésticos, o uso industrial desa captación é moi pequeno, non chega ao 2%, o sea, hai pouco abastecemento, é fundamentalmente para unha captación de abastecemento doméstico, son unhas porcentaxes que son o 44% neste momento para o 39% Pontevedra e o 44% o resto dos concellos, e o industrial é moi pouco. Pero esa captación, os datos que temos neste momento que se poden deducir do que pasou aquel día que o río subeu sin que non chovese nada, pois nos fan pensar que o consumo de Ence non son nin os 14 millóns que declara, nin os 18 que aparecen en outros documentos deles, sino que anda rondando os 50 millóns. 50 millóns de metros cúbicos e todos os concellos da ría consumimos 8. É tan difícil poñerlle unha faradar na captación? O sea, que Aguas de Galicia controle directamente por que se está perdendo tanta agua entre a captación que Ence ten no LEREZ e a que logo din que consumen. Non poñemos en dúbida que disminúe o consumo. O que nos parece que non é lóxico é que se este perdendo un montón de agua polo camiño e non hai máis que ir pola condución de Ence para ver como se perde agua por todas partes. E nesta situación de alerta ainda é moitísimo máis grave. Terá que tomar as medidas para que non solamente sexa un consumo, reducción na actividade industrial, senón entre a que capta e a que chega, que é terrible. Outra cuestión que tamén é que a nos preocupan moito as comunidades de aguas dos particulares dos veciños. De feito, se vai a facer un esforzo o ano que ven en melloralas,
e que, bueno, pues que tantos concellos limítrofes que precisen agua como todas as comunidades de agua, ou todos os veciños que precisen agua, se lle suministra sen ningún problema desde o concello. Xa estivemos facendo con algún concello que non lo solicitou, con Barro que o solicitou, e calquer outro concello que o solicite, e temos o Pontillón do Castro, que só se utiliza, que se está mantendo como reserva, para que, se non sube o nivel do río, pues calculamos que a partir do 1-2 de decembro teremos que empezar a abrir o Pontillón, e a partir de aí pues, teremos para 40 días, 50 días. O que si pensamos é que ese esforzo que se nos está pedindo aos cidadáns, as persoas, que reduzamos o noso consumo de agua, que se nos está dicindo aos concellos que adoptemos medidas para racionalizar o consumo, bueno, pues que comece hai que ser como mínimo máis, tan exixente ou máis, porque é un consumo de agua que se está estragando polo camiño. Acaba de manexar Carme da Silva un dato moi interesante que precisamente esa data, digamos, a partir da que habería que adoptar medidas de outro xeito. En Vigo están tamén con ese debate, en Baiona, na zona precisamente do Valmiñor, e quería preguntarlles a vostedes precisamente se esa situación tamén está neste intre sobre a mesa. Pero ímolo facer a volta de publicidade. De seguido, de inmediato, retornamos aquí en Contrastes, en Canal Rías Baixas. Entramos no segundo bloque deste Contrastes de hoxe falando da seca, da situación na que nos atopamos actualmente en Galicia. A pesares de que chega a choiva, pero é pouca aínda, necesitamos moitísima máis auga. De feito, falase de unha demanda de 600, concretamente litros por metro cadrado, para recuperar do que non choveu nos anteriores meses. De eso imos falar de seguido, pero antes que nada, a partir do exemplo recentísimo de Vigo, quería preguntarlle ao alcalde de Portodosón e ao xerente da Mancomunidade do Salnés a propósito de se hai datas límite ou non. Explícome. Concretamente, despois das últimas reunións de seguimiento polos concellos e augas de Galicia, falase de que a presa de Eiras, que é a que abastece principalmente Vigo, pero tamén a outros concellos que están no ámbito de audiencia de Canal Rías Baixas, como Ponte Caldelas, Soutomaior e Redondela, ten auga para garantir ese suministro ata o 11 de febreiro. A auga embalsada é inferior, está por debaixo do 20%, haberá que ampliar tratamentos especiais para garantir a súa calidade. Dixo hai un momentiño Carme da Silva que no caso de Pontevedra, se a situación sigue como está, en canto o río Lérez, teríamos que tirar do embalse do Pontillón de Castro a partires aproximadamente de 1 ou 2 de decembro. No caso de Portodosón, cale esa data límite? Hai unha data límite? Está estudiado? Bueno, nós en Portodosón non temos embalses. Non, evidente, pero dependerá das captacións, claro. Sí, efectivamente. Entón, bueno, os ríos van cada vez menguan máis, que cada vez leva menos agua, non? Entón, o que temos é que estar falando cas industrias. Nós, por exemplo, xa temos reunións as cofardías para que, cando teñen que limpiar os seus caixas de peixe e todo eso, pois que o fagan con agua salada, que non fagan con agua dulce. Claro. O que fixemos tamén cos náuticos, e incluso sei de compañeros alcaldes da comarca que están falando cos serveiras para que tamén o uso desa agua, intentando ver se poden tamén reciclar parte desa agua. Son os grandes, digamos, clientes industriais. Consumidores de agua. Claro. Que aí tamén hai que ser moi prudentes, porque claro, parar unha industria destas non é fácil, porque o traballo que lle dan a xente da comarca é enorme, non? Entón, o que estamos facendo é tomando medidas e concienciando tamén a ciudadanía, a población, que seamos todos un pouquiño responsables e que sepamos toda a situación que estamos vivindo. É dicir, chove pouco, e o que temos que cuidalo. Que as reunións que vamos tendo, oye, pois a xente tamén pois está sendo coherente, está intentando pois consumir esa agua pois necesaria. Creo que, bueno, pois home, nós non temos unha data, efectivamente, hasta que fecha temos agua, se non chove, pero bueno, que hai que ser prudentes, hai que terlo todo moi entendido. Lo que atinxe a Mancomunidade do Salnés, Ramón, hai unha data, hai unha preocupación especial polo nivel do río Umia, falouse incluso da necesidade de abrir comportas no embalse, no encoro da Baxe, non? En situación límite. Sí, vamos a ver, nós tampouco temos unha data prevista, confiamos un pouco en que en Galicia a veces chove, como decíamos antes. Sin embargo, o nivel do río ven moi baixo,
Nos temos unha ventaxa que temos unha pequena presa que é a que nos garantiza o suministro, onde está realmente a captación, non? Bueno, mentres o caudal do río non chegue ao consumo que temos nos, se vai a manter o nivel da presa. Ata agora non baixou. Pero non fala vostede de Castro Agudín, que está polo chan. Non, nos falamos casi na desembocadura. Vale. E despois hai outro tema que, no noso caso, a auga vai ao mar. Un poquinho máis abaixo temos a desembocadura xa do Umia e vai ao mar. Nos o que realmente temos que garantir é que eses 320 litros segundo que consumimos cando arrancan as bombas sexan menores que o caudal do río, senón vaciaríamos a reserva que ten esa pequena presa. Pero non hai ningún estudio en riba da mesa na Mancomunidade sobre esa situación, digamos. Polo de agora, ainda que o nivel é moi baixo, está moi por riba dese consumo que temos nos. Nos consumimos nestes meses en torno aos 20 millóns de litros diarios e o caudal do Umia ainda é moi superior. Bueno, preocupa evidentemente confiamos en que a veces chove aquí. Claro. Principalmente no caso da Mancomunidade do Salnés, a auga que logo depurase na estación de tratamento de Tremoedo, non? En Vilanova, non? Claro. No que atinxe, en cambio, o Concello de Cuntis, vostedes ten problemas xa na mesma captación de Veiga Grande, chamase, me parece, non? Cal é a situación? Ten vostede data límite ese calendario que non quere ver? Non, o calendario é que aguantaremos, pois, mentre o caudal do río aguante, pero, bueno, o que decía antes, o Concello está da cata por encima noso, e eu sei que destos días ainda, concretamente, que eles están no límite tamén donde captan eles, porque eles bombean. Nós temos unha pequena represa que compartimos con a central hidroeléctrica e é donde captamos a agua. E, bueno, de momento está, é dicir, hai máis caudal do que realmente estamos consumindo, pero é que eu estou indo prácticamente todas as semanas a esa captación e cada vez vai baixando máis, o que decía o alcalde de Portosón, é dicir, se nota que semana a semana isto baixa, é dicir, chove ou non chove e a situación é límite. Eu diría que un mes máis así a situación pode ser moi límite. Evidentemente, un mes máis así vamos ter todos os problemas. Hai unha cuestión aquí de fondo que subyace, teño a sensación. Non sei se vostedes terán a mesma opinión que eu, pero pode que unha das cuestións a debate, non prioritario, pero sí secundario, despois de que choiva e teñamos resolto o problema inicial, digamos, primordial da auga, sería a cuestión da xestión e da autonomía dos concellos respecto á administración tutelante. Verán por que digo isto. Na recente reunión que hubo en Pontevedra sobre este asunto, o alcalde de Bueu, Félix Juncal, plantexaba precisamente esta cuestión, apelaba á posibilidade de modificar o modelo de xestión actual empoderando os concellos frente á administración autonómica. Imos recordalo. E, por lo tanto, creo que hai que crear unha política de aguas diferente, novedosa, que aposte de alguna forma por empoderar os concellos no sentido de que desde os concellos creo que poden surdir iniciativas que permitan mellorar a situación actual, non? Tendo en conta, insisto, que a situación actual posiblemente de cara ao futuro se vaya agravando, que desde os concellos creo que hai iniciativas, se pode haber medidas que permitan de alguna forma completar incluso o ciclo de agua. Claro, isto ten moito que ver, por exemplo, co que decía vostede antes, non? É dicir, legalmente a responsabilidade de decretar unha prealerta, unha alerta, é da Xunta de Galicia a través do Plan da Seca, pero o mellor resulta que ten o Concello que ter máis autonomía da que ten actualmente calquera dos concellos aquí representados para adoptar medidas previas, ou non? Máis claro, realmente a prealerta dedica a declarar agua de Galicia, pero aquí os alcaldes que estamos aquí, os concelleiros, quen temos que tomar decisións prácticas diante dos ciudadanos somos os alcaldes e os concelleiros que realmente están dando servicios, son os que primeiro teñen que decidir, que son os que teñen os primeiros datos de que se ou ben se está malgastando agua ou ben hai un consumo industrial excesivo, son os primeiros que teñen a decisión. Eu creo que a veces falta ese mecanismo que
durante estes todos os anos pois non fixo falta engrasado, non? Porque pois había bonanza de auga e non se habían tomado medidas, pero agora eu creo que tanto a Xunta como a Administración local pois temos que tomar medidas e que esa información que dicía o subdirector teña que fluir máis habitualmente entre os concellos e a propia Xunta, e xa digo, os primeiros que teñen que tomar medidas son os concellos, normalmente somos os primeiros, temos que tomar medidas sobre o que está pasando realmente, aunque sí non temos as competencias, que as competencias son de Augas de Galicia. Debate aberto, señores, adelante. Perdón, vamos a ver, para declarar la prealerta, sí, es el director de Aguas de Galicia. Para declarar la alerta, la declara la presidenta de Aguas de Galicia y coordina el Consello Rector. El Consello Rector de Aguas de Galicia están representados, la FEGAN, y están representados, bueno, todos los usuarios, los ecologistas, los hidroeléctricos y, por supuesto, los concellos. Y ahora mismo se ha creado el comité permanente para que sea más ejecutivo, para reunirse más, no reunir todo el Consejo Rector, donde hay un representante de un alcalde, que es un representante de la FEGAN, donde para poder transmitir, bueno, pues todo. Es decir, no es solo la Dirección de Aguas de Galicia como órgano independiente, sino que es el Consejo Rector donde estamos todos representados y bueno, que todo el mundo con voz y voto. Eu creo que aquí, ahora eu supoño que isto é a consecuencia do cambio climático, non? Evidente. Que pasa que Galicia, pois como sempre tuvemos tanta agua, pois nunca nos planteamos embalsar agua, iso polo menos na nosa comarca, non? Entón, ao mellor temos que cambiar de cara que facemos de cara ao futuro, porque, bueno, se a situación vai ser esta, é unha situación que nos vamos a ver, os que falamos dos alcaldes, concelleiros e tamén Aguas de Galicia, nunha situación complicada. Complicada porque eso, non... Nós nunca nos planteamos un problema pola auga, e mira, ahora estamos aquí debatindo un problema da agua, que hai uns anos, vamos... Estamos debatindo un problema de auga de suministro casi en toda Galicia no mes de novembro. Efectivamente, o 22 de novembro. Que si ainda fora en agosto, ainda fora en setembro e tal, pero despois tamén, a consecuencia dos lumes, todo o problema, que agora tamén esperemos que non veña un torrencial de agua, porque o que pode pasar, especialmente no sur de Galicia, que nos pasou no ano pasado, que cando caímos tanto por ali, tamén os bancos marisqueiros e todo eso pode ser un problema. Pero cando fala o alcalde, enseguida, pero cando fala o alcalde de Bueu, precisamente de empoderar os concellos, ademais, evidentemente, dese procedimento regrado, de declarar unha prealerta, unha alerta, conforme explicaba o subdirector xeral, pero probablemente ten moito que ver tamén co tomar a iniciativa de presionar as administraciones que correspondan, por exemplo, para facer un encoro na súa bisbarra, porque este problema vai a máis. Agora temos que plantear o tema da auga. Que solución lle podemos dar se a situación siga así? Bueno, que son ciclos. Son ciclos. E ao mellor canto tempo vai durar isto, non sabemos, entonces hai que tomar medidas. Que pensa vostede? É que aí son cuestións diferentes. Os concellos non temos as competencias sobre as captacións e sobre o dominio público hidráulico, pero despois si temos as competencias de abastecemento doméstico. Entón hai unha competencia compartida porque temos unhas competencias sobre o uso, sobre uns usos que se fan da agua e ademais es que os suministramos e controlamos e demais. Creo que teria que haber, pois, unha corresponsabilización por parte das distintas administracións con competencias dentro do ámbito cada unha delas en adoptar as medidas de futuro necesarias para que non se estraguen os recursos. No Concello de Pontevedra, nos últimos 15 anos, investíronse uns 20 millóns de euros, que se di moi pronto, pero son moitísimos millóns de euros, pasa de 1 millón de euros anual, que é unha barbaridade, en mellorar e renovar toda a rede de abastecemento do Concello. Iso que fai? Que non teñamos fugas. Hai moitas redes que están perdendo un 40%, un 50% por fugas. Aí ten que haber unha implicación directa da administración galega, porque os concellos non poden acometer de golpe unha renovación de toda a rede dese nivel de investimento para evitar que se estén estragando recursos por fugas na rede. En Pontevedra neste momento o nivel de fuga que hai de pérdidas por o estado da rede é mínimo. Detéctase enseguida cando hai unha avería porque rompe algo, porque se nota inmediatamente e non está habendo pérdidas por
por estragar o recurso, que iso é unha medida de aforro importantísima, pero non a poden facer os concellos solos, porque non teñen recursos para poñerse a modificar toda esa infraestructura, pero é imprescindible facelo, temos que ter unha rede á altura da época na que estamos, que cando estamos falando de que hai que aforrar, pois non se pode estar estragando polo mal estado da rede. Ten que ver coa capacidade orzamentaria, evidentemente, de inversión de cada concello, claro. Penso nos concellos, por exemplo, do ámbito que vostede representa, a Mancomunidade do Salnés, supoño que haberá severas dificultades para plantexar unha medida, por exemplo, de revisión do estado das tuberías e do suministro, pero algún dos concellos que está precisamente nese ámbito anunciou hai días que ia realizar unha inspección, concretamente Sanxenxo, se non me lembro mal. Pódese plantexar este tipo de medidas no ámbito da Mancomunidade? No noso ámbito tamén hai que diferenciar dous sistemas de xestión da auga. Por exemplo, a nivel comarcal, o que se fai é a xestión en alta. A captación a auga no río Umia, envíase 5 kilómetros monte arriba a 100 metros de altura hacia Tremoedo, ali está a planta de depuración, e na planta de depuración hai un depósito de 10 millóns de litros e dende ali se vai suministrando os distintos concellos. Cando a auga chega ao concello, entonces xa estamos falando de competencia municipal. Entón, realmente, a nivel comarcal, o traballo que se fai é a depuración e o suministro aos concellos. Despois, a distribución dentro de cada concello é unha competencia xa propia. Claro, por lo tanto, o ámbito, digamos, da Mancomunidade sería vixiar que está ben desde a toma hasta a depuración, non? Nese caso, si hai un control, porque evidentemente sabemos que canta auga se bombea e canta auga sae do depósito, non temos pérdidas, no que hai unha tubería de fundición non ten pérdidas. Alcalde de Cuntis, alguna aportación sobre este particular? Neste caso tamén temos, gestionámonos directamente a depuración, si lle vendemos a auga a Moraña e o que fan é xa na súa competencia local, pero bueno, no noso concello sí que xa fixemos por varias veces actuación neste tema de detección de fugas, a ver, de tema prácticamente renovada en todas as zonas, e si hai fugas, o que decía a Concellería de Pontevedra, nós sí que detectamos casi no día se realmente temos unha fuga, non? A veces hai sempre averías que son máis difíciles de buscar, non? Pero normalmente se localizan prácticamente no día. Nese tema temos bastante ben, pero bueno, a inversión tamén eso foi municipal, en algúns casos con plans de diputación e con outras obras, e que se foi facendo pouco a pouco e vai aguantando, pero son moitos cartos que se tuveron que ir metendo durante anos para que esa rede este totalmente renovada, que hai concellos que incluso teñen redes de fibrocemento nestes momentos, eso temos todo cambiado, entonces non temos tampouco problemas. Unha avería hai en calquer momento, eso é inevitable. É inevitable. Augas de Galicia pode botar unha man ou a Consellería de Medio Ambiente ese tipo de, digamos, de inspeccións do estado de revisión? Claro, é que antes chovía tanto, había tanta auga que non había problema. Escapaba, pero ahora ata a última gota é importante. Pero hai que cambiar. Claro, e cambiar a mentalidade. Hay que cambiar esa mentalidad y los fenómenos extremos, tanto de sequías como de inundaciones. Vamos a tener que convivir con ellos entonces de la mejor manera posible. Respecto a esto, como decía muy bien la concejala, tenemos competencias compartidas, pero podemos ser complementarios. Una cosa sagrada es la planificación hidrológica y dentro de la planificación hidrológica la unidad de cuenca. Tenemos que tener unidad de cuenca, esto es a nivel europeo y España siempre fue la pionera y las cuencas hidrográficas están por encima de las provincias, de las comunidades autónomas, incluso de los países con las cuencas internacionales de cara a la planificación. Entonces, lo que no podemos decir es que este río es del concello o de la comunidad esta o tal. Tenemos que planificar con unidad de cuenca, que es como se funciona aquí. Y después otro tema es el abastecimiento y el saneamiento, que son competencias municipales. Y claro que desde Aguas de Galicia pues siempre y de los organismos de cuenca, bueno, tanto en infraestructuras como en todo este tipo de ayudas, pero ahora mismo la planificación hidrológica está más centrada en el saneamiento, más centrada en el tema de inundaciones y no tanto en el tema de las redes, de lo que estamos hablando de fugas. Claro que puede colaborar, pero yo aquí
como yo creo que soy el único que no soy político de los contos, bueno, no sé, perdón. Ramón creo que tampoco. Puedo decir que una cosa importante es la repercusión de costes, que también es, dentro de la Directiva Marco del Agua, es un tema, y entonces yo creo que por supuesto que hay que ahorrar, que hay que invertir en las redes y en todos los tratamientos, y eso hay que repercutirlo en las tarifas y en los usuarios. Después hay otro tema también de tarifas, de poder ahorrar consumos, pero yo creo que la gente tiene que pagar por el uso del abastecimiento y del saneamiento del agua. Claro. Efectivamente, vostede non é político. Eu non sei o que dirán os tres representantes municipais aquí presentes. É que pagan. Pagan, pero págase o que había que pagar ou págase moito menos? É un precio máis ben político. Pregunto os tres. Vamos, o caso que coñezo máis polo miúdo que o caso do Concello de Pontevedra, estamos modificando neste momento a base tarifaria para que se adapte ao consumo e tamén, bueno, pues as tarifas se utilizan, as tasas se utilizan tamén como mecanismos de incentivo do aforro. Pues elimínanse, bueno, pues si hai un mínimo establecido que ti pagas o mismo, gastes ese mínimo ou non o gastes, pois eso non incentiva a gastar menos agua. Entón, se o gasto, se o pago se vai incrementando, canta máis agua consumas, pois incentiva o aforro. Está adaptada aos costes reais do servizo neste momento. Un pouco por debaixo, pero moi pouco. No, porque se están facendo investimentos constantemente, e mentras non se modifican, levamos coas tasas congeladas en Pontevedra un montón de tempo, e se estuveron facendo investimentos novos. Moi forte, ademais, a renovación de todo o sistema. Entón, bueno, esos se terán que adaptar no futuro, e é certo que, bueno, pues todo o investimento que se fixo para poder garantizar, polo menos de forma, coas infraestructuras, o abastecemento para os próximos 40 anos, que foi un investimento que se fixo, bueno, pues con aportación de fondos europeos e en colaboración coa administración responsable da vacía esta. A verdade é que é un investimento a futuro, pero que unha parte moi importante del, obligatoriamente, porque así o establece a normativa Marco da Agua, hai que repercutila na tasa, porque se supón que no momento en que remate a vida útil desa infraestructura, eses fondos teñen que estar recuperados para poder volver e que non se pode, que é obligatorio facelo. De todas formas, eu sigo insistindo en que é moi importante que haxa un control riguroso dos consumos que se fan, dos consumos que facemos os concellos e dos consumos que fai todo o mundo. E a min aí esa é a pata que non acabo de ver, porque sigo pensando, bueno, pues que no caso do Lérez que só hai dúas captacións, só hai dúas importantes. Unha se sabe perfectamente o que consume, que é a captación que suministra os distintos concellos da ría que se abastecen. Por certo, na totalidade ou en parte, porque hai algúns que non na totalidade. Que paga Ence pola auga que consume? Sábese? Saberá alguén en Aguas de Galicia, pero é un misterio. Nada. Non, a ver, Ence pola agua que consume paga igual que nós, paga máis, paga menos. Ence pola agua que consume non paga. Como que? Non paga. Que paga? O sea, nós temos unha captación no río Lérez con autorización, que saben da mesma época que a de Ence, que ten do franquismo, ben? E nós esa agua captámola con autorización de Aguas de Galicia, tratámola, distribuímola, suministramos aos usuarios e os usuarios pagan por ela. Ence capta a agua do río porque ten esa concesión e non paga nada por captala. Ten a concesión, despois paga o canon. Non, despois hai un imposto da Xunta que establece que é o canon da agua, pero non que é o canon da agua. É o canon da auga, non? O canon da agua que pagamos todos os usuarios pola agua que consumimos. Bueno, pois a min sorpréndeme que os usuarios da ría de Pontevedra que consumimos como 8 millóns de metros cúbicos como moito, pagamos os usuarios domésticos moitísimo máis de canon do que paga Ence, que según os últimos datos oficiales eran 700.000 euros e solo os veciños de Pontevedra pagamos 2 millóns. 2.700.000. Non é normal.
normal non é, o equitativo moitísimo menos. Por eso, cando se di que hai que pagar pola agua, como decía antes o subdirector xeral, que efectivamente hai que pagar, pero terá que pagar todo o mundo, Y es más, el agua industrial tiene que pagar más que el agua de abastecimiento. pero non o fai. Lo digo claramente, es que parece un momento que estaba aquí yo defendiendo... Sí, no, entendo perfectamente. Eso é competencia local. Non, cando supera un nivel de abastecemento de No, aguas de Galicia. reférome ao que decía el da auga industrial, pero de pequena O industria. canon da agua da pequena industria pero o pagan tiene que pagar, religiosamente porque lle temos que facturar os concellos, Pues, aínda que sexa para a Xunta. Ellos tienen su- Pero as grandes ellos tienen su industrias propia pagan o que Aguas de captación. Galicia estima conveniente en cada momento. Claro, no, ellos tienen su canon. Ahora mismo, pues no me... Nós unha medida que tomamos no Concello de Portosón foi modificar unha ordenanza e penalizar aqueles excesos de consumo. Que facemos un cálculo, máis ou menos unha familia pois pode ter 0,700 metro cúbico, pois o que sobrepase de aí penalizamos. E iso é verdade que cambiou moitísimo, e a verdade que notamos que os consumos nas vivendas baixou bastante. Decir, intenta a xente non pasar dese consumo para que non sean penalizados. Non? E aí, as medidas que tomamos que, bueno, que sempre van dar resultado. Non rematamos aquí o tema sobre o prezo da auga, se é un prezo, digamos, axeitado, é un prezo políticamente, digamos, arranxado. Ímolo seguir debatindo aquí en Contrastes. A volta da publicidade, entramos xa no terceiro e último bloque. Non pensen vostedes que durante a pausa publicitaria non sigue aquí o debate, sigue, retomámolo, ahora sí, xa cas cámaras funcionando, entramos no último bloque deste Contrastes de hoxe. Estábamos a falar, dentro do título de hoxe, que é situación de alerta ou prealerta pola seca en Galicia, do prezo da auga. Decía o alcalde de Portosón que eles axeitaron, digamos, un mecanismo de corrección. Os excesos de consumo. Claro, o prezo, por exemplo, da auga en Cuntis, alcalde Manuel Campos, é o que ten que ser, é barato, é político, non lle quero buscar un lío. Non é barato, non. Vamos a ver, que nós, o mesmo que dixo o alcalde de Portosón, pois fai 15 días acabamos de aprobar a modificación da ordenanza municipal que databa do ano 2006 e donde o precio por 30 metros cúbicos era de 3,75 o trimestre. É dicir, agora vai a subir a 7,75. O Partido Popular na oposición nos acusou políticamente de que subíamos a agua, pero que estábamos perdendo 25.000 euros só na depuración anuales de coste de depuración que teñamos máis do que recaudábamos. Eu creo que é responsable e a intervención municipal é clara nese sentido, é dicir, os servicios se ten que equilibrar, e o que si facemos tamén é penalizar aqueles consumos. O mínimo son 30 metros cúbicos, a partir de aí o que se pase, pois cada vez se lle penaliza moito máis. Despois sacamos nesta ordenanza levamos unha cláusula social. Non van a pagar aquelas persoas que teñan risco de exclusión social. Ata agora eso non o tiñamos, o incluímos na ordenanza, foi un pacto que chegamos aos partidos políticos de incluir unha cláusula social para aquelas persoas que teñen risco de exclusión social previo informe dos servicios sociais do Concello, pois non paguen. Pero, bueno, a agua, relativamente, nós seguimos con un precio barato, que eu quero recordar que hasta eran 110, o ano nos sabía sobre 28 euros ao ano, 20 ou 30 euros, e Caudas un pouquiño máis que nós tampouco. Por lo menos hai que repercutir eses costes que realmente pois gastamos na depuración, e as inversións, pois nós como as consideramos amortizadas neste momento, non estamos repercutindo na tarifa, pero que sí que se debe pagar por auga o que realmente costa. Non estamos cobrando ni un duro máis do que nos vai a costar, estamos cobrando realmente o que nos vai a costar esa depuración, e o estamos trasladando ao cidadano. O que decía Carmen da Silva, algo que repercuta no Concello 5 ou 6.000 euros, está ben, pero que repercuta 20 ou 25.000 euros, de algún sitio os tens que sacar para pagar ese servicio. Entonces, por lo tanto, os servicios, todos os servicios deben de estar equilibrados. E iso é o que fixemos. Dende o ano 2006 a hoxe, son 11 anos, creo que había que darlle unha volta a esa ordenanza e a moitas máis que estamos facendo. Aunque políticamente sabemos que non é correcto e... Mira ti por donde a seca o que trae tamén. Actualización, digamos. Estábamos con isto, pero caeu coa seca, non? Pero estábamos con isto. Ramón, ti eres, Ramón Guinarte, lembro
os telespectadores é xerente da Mancomunidade do Salnés, non é político, é técnico, pero evidentemente pola mesa da Mancomunidade pasarán este tipo de asuntos. É axeitada, digamos, a tarifa que ten os concellos está claramente por baixo dos costes reais e máxime en situacións como estas. Bueno, hoxe en día os servicios teñen que dar equilibrio, e ademais por lei, non podemos ter na administración local servicios deficitarios. Despois tamén hai que diferenciar os concellos que ten a xestión da auga en baixa con recursos propios ou os que os teñen subcontratado a unha empresa, que a maior parte dos concellos pois teñen unha empresa que xestiona a auga. Nese caso, evidentemente, ten que haber un beneficio industrial, inda que a auga é barata, non en ningún caso podería dar déficit. E os concellos que a xestionan de forma directa hoxe en día tamén están en equilibrio. A auga, en xeral, é barata. De feito, é máis caro o canon que a tasa da auga en case todos os concellos, creo eu. Certo. Por menos nos nosos. Por certo, que pensa a xente na rúa? Saímos en Pontevedra, un equipo de Canal Rías Baixas, fixo a pregunta aos consumidores, aos cidadáns, a propósito de si están a adoptar medidas de consumo, digamos, racional e de quen pensan que é a culpa. Me parece que todos teríamos que colaborar, pero os concellos e a Xunta, todo o mundo tería que facer algo máis, quizáis. Pero a xente sempre podemos poñer da nosa parte, obviamente. No, tiene que ser el gobierno. Nosotros no podemos hacer nada, gastar lo que puedas gastar y nada más. Hacer llover, lo dudo. Los ciudadanos no, pero los políticos sí. Por ejemplo, esa fuente no tendría que estar echando agua a estas horas si estuviese tan mal. Bueno, siempre hay que colaborar. ¿Cómo vas a solucionar el ayuntamiento? Si no hay agua habrá que restringirla. Ayuntamientos y la Xunta y todo eso, pues preveniendo medidas para que no pasen estas sequías, que hagan trasvases de ríos y cosas así. Hombre, se puede echar una mano desde los ciudadanos, la gente que tenga sistemas de riego que dependan de acometidas de agua, pues consumir mucha menos agua, sobre todo para regar el césped, plantas y demás. Bueno, lo primero los ayuntamientos y luego los ciudadanos, es evidente que de lo que dicen desde lavarte los dientes sin tener el grifo abierto y esas cosas. Ducharte, medio bañarte, en fin, las cosas elementales que se le ocurren a cualquiera. Deberíamos de colaborar todos, porque yo soy el primero que me doy cuenta que gasto más de la que necesito. Porque esto es cuestión de todos, esto es un problema de todos, es un problema social, es un problema que nos afecta a todos, o sea que todos podíamos echar una mano, todos. Bueno, estas eran as respostas que recollía un equipo de Canal Rías Baixas con Valeria Giraldez, Nacho Limetre e Abel Bonilla hai 2 días aquí na cidade de Pontevedra. Pero poderíamos ter feito esta mesma enquisa seguramente en Cuntis, en Porto do Son, na Mancomunidade do Salnés, e seguramente as respostas serían as mesmas. Hai certo grado, quizás, de confusión no reparto da responsabilidade entre concellos, Xunta de Galicia e outras administracións. Tamén hai certa toma de conciencia, en xeral, parece, verdade? Pero probablemente moito despiste. E aínda penso que non hai absoluta certeza da gravedade do momento, porque nunca tivemos en Galicia unha situación tan grave como na que nos atopamos. En este reparto de responsabilidades, Carme da Silva, que pensa vostede? Quen vai máis atinado, axeitado? Vamos a ver, é lógico que a xente cando se lle consulta... Sí, porque decía un deles, esa fonte non teria que estar botando auga. Se é a que eu penso, porque as preguntas eran en Pontevedra, abastécese dun manantial, dun río que pasa por ali, non é agua da traída pública e que hai varias fontes polo centro de Pontevedra que son as que teñen a agua correndo de forma continuada, que é un río que atravesa, que pasa pola Peregrina, pasa pola Rúa Real e abastece a distintas fontes que hai que hai pola cidade. Que hai un río subterráneo no centro de Pontevedra. O nome de Real precisamente ven de rego.
a Fonte dos Tornos, por exemplo, sí? hai dous das villas que non botan agua, que queda traída, e as outras dúas que están botando agua, agora pouquiña, pois é precisamente ese río que pasa, o que as abastece, por eso está a agua correndo. Nas demais que corre a agua son circuitos pechados de agua para que non haxa unha fonte ornamental que ahora, bueno, pois se lles baixa, son circuitos pechados, que a agua entra e sae, non se está consumindo esa agua, non marcha a rede. Pero eu creo que é lógico que a xente, cando se lle pregunta, bueno, pois pense nun problema tan grave como este. Eu creo que a xente se é consciente da gravidade do momento porque que non se fala de outra cousa. Bueno, se fala de máis cousas, pero un dos temas de conversación permanentes, todo o mundo se cando caía unhas gotas de aguaxe pola mañá, a xente dicindo, bueno, pois por fin chove, que ven, a ver se dura días. Que pasa? Que as medidas que se poden tomar no ámbito doméstico para reducir o consumo pois son limitadas e a maior parte da xente xa se adopta, pois xa se ducha, en vez de bañarse, como decía este señor, xa non mantén o grifo aberto de forma continuada. E logo é lógico que confundan que a administración é a competente, porque quen lle pon agua na casa é o Concello, quen lle pon agua na casa é o Concello, quen lle cobra todas as taxas é a través do Concello, porque é certo, hai un canon da Xunta, pero os concellos estamos obligados a pasarlle aos veciños ese canon e despois mandarlo á Xunta. Non o cobra directamente ese imposto á Xunta, polo tanto, en que administración van pensar? Pois na que lle pasa o recibo, obviamente, eso é lógico, pero creo que sí que temos que ter, todas as administracións temos que ter, tomar conciencia da gravidade do problema, que isto probablemente veña para quedarse, non é algo que... e que tampouco, coa extrema gravidade deste ano, bueno, pois eu non recordo o caso, pero sí é certo que nas Rías Baixas sempre temos problemas de seca no verán, sempre. As Rías Baixas, no verán, setembro, outubro, son meses de escasez hídrica, habitualmente, donde non hai anos excepcionais nas que non hai problema de ter que estar controlando a agua durante o verán, pero a imensa maioría dos anos sí que hai ese problema. Nos o ano pasado estuvemos suministrando agua con cisternas a varias comunidades de aguas. Eu recordo hai 3 ou 4 anos que estaba anunciando medidas, sin declarar a alerta a Xunta, pero anunciando medidas de aforro de consumo por parte do Concello, a vez que estábamos comunicando que nos viña un temporal para o fin de semana. Entón, era no mes de outubro, novembro. Entón, claro, estas cousas nas Rías Baixas pasan sempre. Outras zonas de Galiza é certo que non teñen, que esta problemática mellor é máis novidosa, pero aquí, e, bueno, os usos da agua están controladísimos. Probablemente teremos que falar neste último bloque precisamente disso, que podese realizar de cara ao futuro. Sin máis encoros, pensar na desalinización da auga do mar, que temos aí unha despensa maravillosa, pero evidentemente, claro, ninguén imaginaba que tiveramos que chegar a plantexar eso. Pero antes de nada, para rematar este turno de intervencións, a propósito da opinión da Rúa, vostedes, ambos os dous, que son alcaldes que están a pé de rúa, que percepción teñen precisamente desa enquisa e do que reciben dos seus conveciños nos seus respectivos concellos? Bueno, os veciños, vamos a ver... Hai grado de concienciación, concienciación, sí, de todos, vamos a ver. O que comentaba esta veciña, ou este veciño, que esta fonte estaba botando auga, nos temos algún ali en Porto do Son, que hai moitísima xente que vai buscar esa agua porque non lle gusta beber da agua do Concello porque lle sabe cloro. Dios non libre que lle saque a agua, ou incluso lle podes poñer un grifo, pero, bueno, eles queren ver botar continuamente agua. E a xente, eu creo que está concienciada, e a xente sabe que a auga é un ben moi valioso e que temos que tomar conciencia non mal consumir a agua, non? Entón, eu creo que os concellos, a administración, que neste caso tamén a Xunta de Galicia, eu creo que temos que pensar daqui ao futuro, o que facemos. Non sei se xa chegaremos a tal gravedade de ter que coller agua do mar para
abastecer a población, pero, bueno, este é un ciclo que, o que falábamos antes, que, cuidado. Hoxe mesmo hai un congreso en Santiago de Compostela, con diversos especialistas internacionais, hai participación precisamente da Administración Autonómica, da Consellería de Medio Ambiente, e un dos especialistas fai unhas declaracións concretamente en un rotativo en La Voz de Galicia, e fala de que hai 7 posibles solucións, e unha delas é precisamente esa, a desalinización da auga do mar. Parece impensable, verdade? Pero sí, bueno, aquí, hombre... Plantexábase hoxe, alcalde de Cuntis, a pé de rúa, que estado de conciencia hai entre os seus conveciños? Eu creo que a xente realmente está concienciada do problema grave que hai. Tampouco non tocamos aquí hai o problema das explotacións agrarias que nós, na nosa zona, están sufrindo moi gravemente estas consecuencias, non? É dicir, non só o que se acabou o verán sin pastos, sino que agora mismo, é dicir, nin as explotacións de gando teñen donde pastar, nin, bueno, os que teñen ovellas ou outra cousa, pero seguramente as vacas é onde está habendo moitísimo máis problema que outro problema grave. E que abastecemento de agua, por exemplo, podese realizar? Porque ten demanda de auga, claro. As explotacións normalmente teñen traídas propias, non? Pero nós temos algunha explotación que xa estamos suministrando auga con un camión cisterna para que poidan aguantar este tirón. Pero xa digo, é algo moi grave porque o déficit hídrico lle está afectando diretamente aos seus pastos, aos seus cultivos e a todo eso que ao final estuveron tirando dos forraxes do inverno xa nos meses de agosto e setembro e aínda queda todo de inverno, non? É unha situación grave. Xa digo, despois a xente normalmente está bastante concienciada. O que decía o alcalde de Portosón, nós temos a mesma fonte no centro de Cuntis e todo o mundo vai a vía a coller agua, non colle de agua da vida. Eu creo que a concienciación é bastante e, sobre todo, os nenos tamén, cando lle fase de actividade na escola e lle incaucas aos nenos que vayan facendo tipo bueno, de que vaya habendo unha foro na auga e todo eso, pois eso sí que realmente chega, non? É como cando tratas temas de bicho ou outras cousas. Pero xa digo, eu aparte do tema da auga no consumo humano, nós estamos tendo moitos problemas nas explotacións agrarias. Nós temos problemas na ría no Llamuros, que é unha zona moi boa de marisqueo, están sacando datos de que a agua está sí, efectivamente. Entonces, falta agua dulce. Co medo que ten as cofradías e que poden morrer o marisco. Claro, falan vostedes da cabaña gandeira, pero tamén o posible impacto sobre comunidades de regantes, cultivos, por exemplo, penso no que atinxe a Mancomunidade dos Aldés. Claro, salvouse, por exemplo, a colleita de albariño, afortunadamente, pero hai outros produtos agrícolas moi importantes na súa bisbarra. Hai datos dese posible impacto? Manexase algún tipo de información? Nos temos, non sei se as propias cooperativas os terán, nos non temos a competencia no tema agrario. No, pero por intercambio de información. Nos non dispoñemos deles. De feito, normalmente estas cousas poñense en marcha cando se vai vendo o problema máis próximo. Hoxe en día vemos que os niveles evidentemente están baixos e é necesario tomar medidas. Pero bueno, esperemos que isto sexa un proceso cíclico e que volvamos aos niveis de auga normais que temos aquí, porque senón sí que nos vamos a topar con un problema moi grave. De feito, tampouco sería coherente, non? Pois, ao primer indicio, empezar a facer infraestructuras que despois realmente non tuvesen un uso útil, non? É necesario planificar, evidentemente, a medio plazo e ter precaucións, pero, bueno, nestes momentos non sabemos se é un ano que nos coincideu, fai 20 algo de anos, ao parecer coincidiu tamén, non sei se foi no 95 ou 97, un ano similar. Esperemos que sexa un proceso cíclico, que teñamos que esperar outros 20 anos para estar na situación actual. En caso contrario, pois sí, vai ser necesario tomar medidas, supoño que van a ser medidas que suporán inversións importantes. Roberto Arias é técnico, non é político, pero, claro, no seu departamento, Augas de Galicia, e na súa Consellería de Medio Ambiente, terase que falar destas cousas, claro. E que se plantexan? Que haberá que adoptar políticas a medio e longo plazo, pensar que se caisen máis en coros, outras solucións? Fálase disto ou aínda non? Bueno, falamos
nos pagan para eso, para trabajar, para pensar en esto. Y bueno, como decía antes, es un tema con el que vamos a tener que convivir. Y entonces, claro, hay que empezar primero, a pesar de ser ingeniero de caminos, siempre ahora tendemos más a las medidas blandas, que se llaman ahora. Y entonces, bueno, primero, reducir el consumo, intentar reducir al máximo posible, que a lo mejor de todo esto podemos sacar y optimizar en todos los consumidores. También lo de reutilizar, no como una virguería que se diga, voy a reutilizar esta agua, sino que como trabajar desde el primer momento con las edares y poder utilizar el agua para rega, para lo que se pueda utilizar la reutilización. Y después, pues sí, pues habrá que hacer infraestructuras, habrá que hacer... Claro, ahora citar que hay que hacer una presa es como, no sé, parece que es de otra época y tal, pero... Temos o exemplo recente, precisamente, da Baxe en Noumia, costou. Claro. Onde costou? Y bueno, y si tiene un defecto importante, permítame, es que se quedó pequeña. Había que haberla hecho más grande. O que ten é a microcistina que estamos esperando os estudios de agua de Galicia que se fagan claros realmente, que nós lle pedimos a vostede personalmente nunha reunión, que se fagan claros os estudios de microcistina desa agua, porque esa agua están consumindo estes señores con cabaixo. E hai un problema medioambiental moi grave que a microcistina non Coro da Baxe, que a día de hoxe se fixo un tratamento de eucalipto, se venderon moitas bondades, pero nós lle pedimos a vostede, acórdese, concretamente nunha reunión, que fixeran públicos esos datos sobre a microcistina. Que xa que sacou o tema da Baxe, pois vamos a falar da Baxe. Non se fixeron claramente os datos da microcistina, non se fixeron públicos, por lo tanto, fáganos vostedes públicos, mándanllos ao Concello de Cuntis, ao Concello de Caldas, ao Concello de Magaña, que somos os realmente afectados, e digan cabe a calidad desa agua, porque tampouco temos moi claro que a calidade desa agua sea moi boa, e menos cando o caudal do río baixou como baixou. Xa que vostede sacou a bondade da presa da agua, que os veciños e veciñas de Cuntis chaven moito contra eso, pois actúen. Despois actúan contra os concellos, sí, como temos as competencias de saneamento, aí sí que actúan. É dicir, inspeccionando todos os meses aos concellos, pois ese exemplo meu, todos os meses hai inspeccións en depuradoras e tal. Noutros concellos da comarca sabemos que non se fan, no meu se fan. Por lo tanto, fagan públicos os datos da microcistina, xa que vostede sacou aquí o tema da presa da Baxe, que eu non tiña pensado sacalo, pero é algo que se debe facer público, a calidade da auga que ten esa presa, porque sí que ten un problema medioambiental grave, que todos sabemos, e vostede o sabe. Entonces, nós pedimos nunha reunión que estuvéramos ali, os grupos políticos como vostede, que lle pedimos que nos fixera públicos esos datos e que nos os transmitiran. A día de hoxe estamos esperando. Por eso, pois, aquí públicamente digo que fagan públicos esos datos dese estudio que costou 300 e pico mil euros, se faga claramente, se diga públicamente en que consiste o estudio, se a corteza de eucalipto pois fixo o que tiña que facer, e que se faga eso, claridade sobre o que pasa ca auga da presa da Baxe. Su director. Vale. Vamos a ver, los datos son totalmente públicos, están en la página web, lo tiene la Consellería de Sanidad, los datos reales, claro, do estudio non están. Pero estamos en vigilancia continua de la calidad de las aguas y está todo totalmente publicado y estamos consiguiendo unos resultados buenos, vamos, y desde luego lo que no se puede es alarmar y no hay ningún problema. Os resultados non poden ser moi bons cando hai unhas estruturas que contiñan unha corteza de eucalipto que daban anos abandonadas, sabí? Bueno, todos os veciños o podemos ver, non me pode decir vostede que están facendo un seguimiento óptimo sobre esas estruturas, que se puxo corteza de eucalipto. Pues sí que se lo digo, y ya se lo dije la otra vez, y también le dije que vamos a ver, si yo les estoy diciendo una cosa y no se lo creen, bueno, pues no sé, es que yo no sé... vamos a creer si todos os anos hai a microcistina no embalse da Baxe? Como vamos a creer? Vamos a ver, hay un tratamiento, y ahora mismo, perdón, es que estamos actuando y tenemos el nivel del embalse ya desde el verano, estamos tomando medidas para no bajarlo de ahí, precisamente por el tema de calidad de las aguas. Es un caso especial dentro de los embalses de aguas de Galicia. Y todos los datos están en la página web, lo tiene Sanidad, lo tenemos todo, y bueno, no sé, y después si no se cree que eso funcione, pues bueno... Non é que se crea, eu estou dicindo que nós os pedimos como concello afectado, creo que temos dereitos a telos, non? Sí, e bueno, isto mandaba unha página web, me parece moi ben, pero cando ven un veciño a pedir
pediron a información, ya intentamos, se a temos no Concello, a suministramos. Se vostede a ten, pois remita aos 3 concellos afectados a información. Creo que non lle costa bastante traballo. Ustedes son servidores públicos que teñen que transmitir esos datos. E se deben de facer. Bueno, estou de acordo, evidentemente, que os datos ten que haber transparencia. Penso que están publicados, pero tamén hai que ter en conta unha cousa. Nós, como xestores de agua, estamos obrigados a facer unha analítica diaria. Facemos analíticas diarias e nos temos os resultados a tempo real. Cada mes nos ven un informe deste grosor con todas as analíticas periódicamente moito máis completas e sabemos se hai microcistina ou non hai microcistina nas nosas augas a través das analíticas propias, non dependemos de Auga de Galicia, ademais estamos obrigados a facelas, co cal supoño que vostedes tamén terán esas analíticas, igual que estemos nos alnés. Pero que nós non estamos dicindo que a auga que vos está descartando en Pontevedra teña un problema. Hai un problema dentro deste embalse, no vaso do embalse, que hai que solucionar antes ou despois, eso non pode seguir así de por vida, vamos a ver, hai que solucionarlo. Por tanto, hai que ver, a ver se non se me entendeu, é dicir, que consecuencias medioambientales ten que esa agua este aí con microcistina. Porque vai cada vez a máis, pode ter algúns efectos sobre a saúde da xente que vive ao lado dese embalse? Non se sabe, nadie o dixo. Entonces, algo, é dicir, eso é o que pedimos nós, claridade, é dicir, había xente que vive ali todos os días, pegada a ese pantano, por lo tanto, terá que saber si ese efecto que hai sobre a agua, medioambientalmente, o está tendo sobre as persoas que viven nesa contorna. Xa sabemos que aí abaixo non hai ningún problema, pero sí que teñen cos veciños, tanto de Caudas, de Cuntis, como de Moraña, que viven alrededor dese pantano, teñen que saber si realmente hai algún problema con eso. E non lle pedimos máis que nada, que haxa claridade nese estudio, nada máis. É dicir, poden vir un día ao noso Concello, explicarnos ali que fixeron un estudio que deu estes parámetros e que non hai ningún problema. Pero a información terá que correr e terá que chegar aos concellos. Prométolles que fago un debate exprofeso. No, porque evidentemente é certo, afecta desde hai tempo, é un problema crecente e non tivo aínda seguramente a solución necesaria, pero facémolo aparte, se les parece ben. 2 minutos para rematar, así que brevemente, para pechar o debate. Fai falla que choiva e que chove moito, 600 litros por metro cadrado no que resta, digamos, de ano, é dicir, apenas en mes e medio. Se non chove, teremos un problema moi serio. Cal sería o último mensaxe desde Augas de Galicia, precisamente, a xente que está a vernos nas súas casas a propósito deste asunto? Vamos a ver, lo de los 600 litros no sé de dónde sale, pero sí, efectivamente... Portada de onte en algún periódico. No, es que lo estoy mirando y realmente en el año hidrológico pasado, hasta de octubre a octubre, pues sí, lo normal en esta zona, en Pontevedra, en la demarcación de Galicia Costa, son 1.750 y realmente ha llovido 1.000 en números redondos, es decir, nos faltan esos 700 y pico. ¿Qué habría? Pues que lluevan, pero que no lluevan de repente, que yo los pondría de 200 en 200 en 3 meses, que llueva... Eu firmaba que orballara todos os días, pero bueno. Bueno, a lo mejor tiene un poco más, pero sí. Ahora le toca llover. Entonces, bueno, pues eso, claro, no está en manos ni de Aguas de Galicia, ni de los concellos... ¿Pero qué podemos hacer? Entonces, pues seguir ahorrando agua, seguir consumiendo lo menos posible, digo, desde cada uno desde su puesto desde la capacidad que tiene para poder ahorrar agua y ya está. Más. Sí. Alcaldes. Bueno, desde Porto do Son o que quero é que, en primeiro lugar, que chova, ¿no? Que a cosa se normalice. E se non, pois nada, nós vamos a seguir traballando con Aguas de Galicia, que a Consellería tamén de Medio Ambiente, máis que nada para a captación do río Tambre e máis o suministro do depósito que ten Ribeira subindo hacia Moldes para abastecer tanto a zona sur do Concello como a zona norte. Porque ainda así, co que temos nos en Porto do Son non nos chega. Cheganos para a población que temos, que son cerca de 10.000 habitantes, pero os casi 20.000 que chegamos en época estival non nos chegan. Entonces, seguimos traballando en eso. Despois que eso, que xa que esta situación está complicada, que a ciudadanía e todos, esa administración, concellos Aguas de Galicia, e os veciños, pois, concienciar a xente que estamos nunha situación crítica, e mientras tanto non chova, pois, telo
baixo control. Alcalde de Cuntis? Concienciación aos veciños para que non malgasten a agua e despois concienciación tamén e cabeza a hora das administracións, tanto a Xunta de Galicia como os concellos, que cando se invirta pois, en abastecementos e tal, se fagan naqueles sitios que realmente sexan necesarios, porque ao mellor nestes momentos pois, hai sitios máis importantes que Cuntis ou que Portosón ou que outro concello que necesitan esa inversión puntual pois, que se fagan esos concellos que realmente están tendo moitos problemas, que as inversións vayan nun orden. E xa digo, que a veciñanza se conciencie de que hai que non se pode malgastar agua. Ramón Guinarte, Mancomunidade do Salnés. Ben, evidentemente é necesario un consumo responsable de auga, pero non vai ser esa a solución, porque aínda con unha campaña importantísima de sensibilización que duraría uns cuantos anos levala a cabo, resultando eficaz, de canto podíamos estar falando, un 10%, un 15% de reducción. Eso resolve algo, pero o problema témolo nos niveles hídricos. Se non chove, evidentemente, vai haber que facer unha planificación nova do todo o sistema hidrográfico. Pecha vostede, Carme da Silva, tenente de alcalde do Concello de Pontevedra. Evidentemente, o que estamos agardando todas as persoas é que chova, que se normalice esta situación, pero que é certo é que hai que empezar a planificar con cabeza as infraestructuras de cara ao futuro para que en situacións deste tipo o consumo doméstico este garantizado e tamén controlar o consumo de todos os usuarios, porque ya estamos, como dicía antes, pedindo un esforzo enorme a xente. Hai xente neste momento abastecéndose con cisternas e hai outros consumos de agua que non se están controlando. Entón, iso é o que non é admisible, que por parte da Xunta de Galiza a colaboración desde o Concello de Pontevedra vai ser total, pero en contrapartida exiximos que a outros usuarios que son da Bacía do Lérez tamén, que se lle exixa claramente que controlen a agua que consumen, porque o río Lérez, para abastecer as poboacións que están no seu contorno, non ten ningún problema. Se neste momento Ence reduce efectivamente o seu consumo de forma real, temos garantizado o abastecemento dos concellos de todos os usuarios que se abastecen coa captación que temos no Lérez. Por lo tanto, hai unha cousa clara, se nos está pedindo concellos e os veciños que aforremos e a outros se lles está aguantando coa propaganda que fan eles de que din que consumen menos, pero control efectivo sobre o consumo que teñen non hai. Eso, nunha situación extrema, inadmisible, pero que sea continuo ano tras ano e que o próximo ano volvamos a estar, se hai situación de seca, na mesma situación, non é admisible. E sobre todo porque ten unha concesión para 60 anos. Está claro que deste contraste saen como dous subdebates futuros. Un, prometo, será o encoro de Umia, é o problema precisamente da microcistina e que se pode realizar. E outro... Temos unha alga invasora que tamén non está xerando un problema de tres pares de narices nas captacións. Que non é a microcistina, que non é a microcistina, esta é outra. A maiores, engado. E ademais, por suposto, o debate pendente de Ence. Ben, pois moitísimas grazas aos cinco pola súa presenza, pola súa colaboración, pola súa participación e a todos vostedes pola súa atención. Desexando que choiva moito, pero que choiva de xeito miudiño, que os valle secuencialmente ata chegar aos niveis desexables. Moitas grazas, ata o vindeiro mércores, o vindeiro mércores en Contrastes. Será o posterior cando realicemos o programa porque é festivo, bueno, en resumidas cuentas. Hasta o próximo mércores. Boas noites.